A ría de Arousa mantén o corazón nun puño ante a desaparición de Harry Otero. Os servizos de emerxencia retomaron hoxe a primeira hora da mañá a busca do mariñeiro da illa. O operativo estáse levando a cabo en diferentes puntos, sendo en torno de Ons o de maior interese. Nas tarefas están a participar dúas embarcacións de salvamento marítimo, Sargavia e Salvamar Sargadelos, o remolcador Mahón da Armada, patrulleiras da Garda Civil e o barco Punta Falcoeira de Gardacostas. Os equipos contan co apoio aéreo do helicóptero Elimer 402. Por terra, os operativos os están levando a cabo Protección Civil do Grove, desplegado no entorno de San Vicente, e o Servizo de Emerxencias de Sanxenxo, percorrendo a área entre Paxariñas e a Lanzada. Ademais dos servizos de emerxencias, numerosos mariñeiros da illa lanzáronse ao mar coas súas embarcacións para axudar na busca do mozo da illa. Familiares, amigos e compañeiros do mariñeiro desaparecido lanzáronse onte á tarde na súa búsqueda cos seus propios barcos. Este porto de Pedras Negras no Grove serviu como base para o atranque de todas esas embarcacións. A desesperación na illa de Arousa levou esta mañá a 3 buzos a somerxerse no entorno da illa de Ons para buscar o seu compañeiro, a pesar do aviso de salvamento marítimo de que o facían pola súa conta e baixo a súa responsabilidade. A estas tarefas de rastreo sumáronse preto do mediodía máis buzos capacitados para realizar estas labores. A esa mesma hora, efectivos do grupo de actividades subacuáticas da Garda Civil incorporáronse ao operativo de busca. Harry é un mozo da illa moi coñecido en toda a contorna, un apaixonado do fútbol formado na canteira do Céltiga e que posteriormente militou en equipos como o Vilanova, o Ribadumia B e o San Miguel de Deiro. Actualmente xogaba no equipo de veteranos da illa. Mariñeiro con moita experiencia e amigo de toda a mocidade da illa. Fai uns meses levou a maior alegría da súa vida converténdose en pai. Un rapaz moi querido na vila e polo que a súa querida illa non perde a esperanza.